Vamos a proceder ahora a solucionar o exercicio 1.3. Este exercicio consiste no siguiente. Dice o enunciado, selecciona para cada conta o que proceda. Aquí temos unha columna onde temos varias contas e nosotros temos que ir determinando se a conta é de balance ou de xestión, se é de activo ou de pasivo, se é fixo ou circulante, se é exixible ou non exixible, se é corto plazo ou largo plazo, se son fondos propios ou son recursos alleos. En definitiva, este exercicio está inspirado neste outro cuadro que aparece no tema, donde temos a clasificación das contas de balance. Por un lado están o activo e por outro lado o pasivo e o criterio de clasificación. O criterio de clasificación sempre é fixo ou circulante en función do plazo. Todo o que é a largo plazo, é dicir, a máis de un ano, se chama fixo. E o que é a menos de un ano chamase circulante, tanto en términos de activo como en términos de pasivo. Por outro lado, o que é o pasivo, existen outros dous criterios de clasificación das contas de pasivo. Falamos de non exixible ou de exixible e falamos de fondos propios ou recursos alleos. Por tanto, unha conta que é de pasivo, podemos estar falando en términos de fixo ou circulante, podemos clasificala tamén en términos de se é un pasivo exixible ou é un pasivo non exixible, e podemos decidir tamén se é unha conta, un pasivo que pertenece aos fondos propios ou un pasivo que pertenece a recursos alleos. En definitiva, aquí cabería un pouco facer a matización que se entende por isto de exixible ou non exixible. Non exixible é todo aquilo que é pasivo para a empresa, no sentido de que a empresa debe normalmente aos socios, pero estes non poden exixir á empresa que lle lo devolva. Un socio non pode ir á empresa e dicir devólveme o capital que me quero botar fora. A empresa dirá si o capital correspóndeche, pero será che devolto no momento en que a empresa o decida. E, por lo tanto, é nestes términos no que se dice que o capital, por exemplo, é un pasivo non exixible. Ben, vamos a retomar o exercicio e vamos a ver como procedería. Vamos a empezar coa conta de capital. A conta de capital é unha conta de balance. Concretamente é de activo. Sería un activo, perdón, é de pasivo o capital, non? Sería un pasivo fixo, porque a largo plazo. Sería un pasivo non exixible. Sería, por tanto, se é un fixo, sería un largo plazo, e sería, na clasificación de fondos propios ou recursos adquiridos, perteneciente aos fondos propios. Bien, vamos a ver a seguinte conta que temos aquí, bancos. Bancos tamén é unha conta de balance. Bancos é un activo, porque representa un ben, propiedade da empresa, concretamente o diñeiro nas contas corrientes dos bancos. É un circulante, porque representa un activo a corto plazo. É dicir, en menos de un ano se supón que ese diñeiro que está en unha conta corriente cambiará de forma, será unha mercancía ou será outra cousa. No sentido en que é activo, non é exixible nin non exixible. O sea que non é nada. Por qué? Porque a característica de exixible ou non exixible é unha característica reservada para os pasivos, como este pasivo e tal. Corto plazo ou largo plazo? Na medida en que é circulante, é sempre corto plazo. E, novamente, como se trata de un activo, non podemos falar en términos nin de fondos propios nin de recursos alleos. Vamos a pasar á seguinte, os proveedores. Os proveedores é unha conta de balance. É un pasivo, porque os proveedores representan obrigas de pago por compras de asistencias, por tanto, unha obriga é un pasivo. É circulante, porque en principio, se non dice nada, un proveedor é sempre a corto plazo, menos de un ano. É un exixible e é
un largo plazo na medida en que é, perdón, un corto plazo, na medida en que é un circulante. Todo o que é circulante se identifica con corto plazo e fixo identifícase con largo plazo. En términos de fondos propios ou recursos alleos, este pasivo, que son os proveedores, é sempre un recurso alleo. Ben, non vou a seguir porque me levaría moito tempo completar todas as contas que aparecen aí, simplemente vou a completalas e dar o exercicio por realizado. Vou a completarlas e deixo aquí para o análisis. En todo caso, vou a completar, a concretar algunhas matizacións que é interesante ter en conta. Vamos a ver, a cuestión de balance ou xestión. De balance son todas as contas que representan bens, dereitos e obrigas. E sabemos que na contabilidade se utilizan despois outras contas que son o que denominamos as contas de xestión. No, no blog de contabilidade tes nesta marxe dereita un cadro de contas que podes descargar. Este cadro de contas, se o miras polo anverso, está o que son as contas de balance e se o miras polo reverso, están o que son as contas de xestión. Vale? Se retomamos o exercicio, vemos que únicamente contas de xestión aquí aparecen o que son as compras de mercaderías e o que son as ventas de mercaderías. E creo que non hai ningunha outra conta de xestión. Por tanto, de balance son todas as que representan bens, dereitos ou obrigas. E de xestión son as contas que representan beneficios ou pérdidas para a empresa, é dicir, ingresos ou gastos. Vale? Polo que respecta á diferenciación activo e pasivo, non ten moito que matizar. Activo é todo o que está a favor, por tanto, os bens e os dereitos, e pasivo todo o que está en contra, por tanto, as obrigas. Fixo e circulante correspóndese con a clasificación corto plazo e largo plazo. Concretamente, o fixo correspóndese co largo plazo e o circulante correspóndese co corto plazo. Fixo é todo aquilo que permanece máis dun ano coa mesma forma na empresa, por exemplo, as construcións, por exemplo, son, imagínate que temos 60.000 euros nunha construción, en forma de construción, porque temos un piso, por exemplo, valorado en 60.000 euros. Bueno, se entende que eses 60.000 euros ven coa forma de construcións durante máis de un ano na vida da empresa. E por iso é nese sentido que se denomina fixo. O circulante, por exemplo, o banco os diñeiro que temos nas contas corrientes, que lle chamamos bancos en términos contables, enténdese que é un circulante, porque en menos de un ano ese diñeiro que está na conta corriente vai ir cambiando de forma, é dicir, vamos a utilizar para comprar mercaderías, polo tanto pasará de ser 100 euros que temos na conta corriente, pasarán de ser bancos conta corriente a ser mercadorías e así sucesivamente, se irá transformando. Por tanto, será circulante. Exixible e non exixible a clasificación, este criterio reservámoslo para o pasivo, é dicir, para todo o que a empresa debe. Exixible é todo o que a empresa debe e que pode o terceiro reclamalo á empresa cando estime oportuno ou cando venza, e chamamos pasivo non exixible a todo aquilo que a empresa debe, pero que o terceiro non lle pode reclamar á empresa, senón que o recibirá cando o decida a empresa. Este é o caso, por exemplo, do capital, que corresponde aos socios. Polo tanto, é un pasivo, pero é non exixible. Por que? O socio non pode ir á empresa e dicirlle devolveme o capital, senón que a empresa lle dirá sí, o capital corresponde a ti, pero non cho devolvo, non mo podes exixir hasta que eu decida que cho vou a reintegrar. O mesmo ocorre cos beneficios. Os beneficios corresponden aos socios e, por tanto, forman parte do pasivo, pero do pasivo non exixible. É dicir, o socio non pode ir e dicir págame os beneficios. Si, os beneficios correspondenche, pero a empresa pagarache cando decida ela. En ese sentido, non é exixible. Bien, no corto plazo e longo prazo correspóndese con fixo circulante e afecta tanto ao activo como ao pasivo. E por último, os fondos propios ou os recursos alleos. Esta clasificación corresponde únicamente ao pasivo. Fondos propios son aqueles que corresponden aos socios, polo tanto, o non exixible correspóndese cos fondos propios e recursos alleos son o que corresponde a terceiros, que non tenen que ver coa propiedade da empresa, digamos. Bueno, eu creo que con isto damos por rematado o exercicio. Este sería o complemento.
e simplemente ver que, por exemplo, cando falamos de contas de xestión, pois todas as demais variables teríamolas, digamos, vacías, porque non lle atañen, todas as demais variables atañen a activos ou pasivos, é dicir, a balance, a contas de balance, e non a contas de xestión. Por tanto, cando unha conta é de xestión, todas as demais opcións aparecen como non elixibles. Ben, pois este é a solución do exercicio 1.3.